o de redeiras é un labor moi tradicional que se está a perder entre as novas xeracións. Por iso, desde a Deputación apostan un ano máis por promover o autoemprego feminino e acadar un relevo xeracional a través dun plan de formación de redeiras. O presidente da Deputación, José Tomé, asinou hoxe un convenio de colaboración coa presidenta da Unión de Traballadores Autónomos do Transporte, OMAR e as Comunicacións de Galicia, María Dolores Somoza. Un acordo polo cal o goberno provincial destinará 39.000 euros a este proxecto de integración da muller no mercado laboral. A Deputación levará a cabo unha proposta formativa de 370 horas que estarán estructuradas en 5 partes. Un módulo centrado nos coñecementos básicos sobre o funcionamento dunha empresa para que poidan exercer este traballo por conta propia. E 4 accións formativas necesarias para presentarse ás probas de capacitación profesional previstas para os vindeiros meses. Desde o Goberno Provincial queren repetir o éxito do pasado ano onde as 16 persoas que cursaron este plan formativo de redeiras superaron as probas de avaliación que permiten exercer este traballo. Unha nova aposta formativa por parte da Deputación para manter vivo un traballo con moita tradición e que xira en torno a un dos grandes motores da Mariña e da nosa provincia.